Cando queirades eu comezo. Bueno, pois, moitas grazas por acollerme con esta exposición, a cal eu teño a súa temática, teño un cariño especial. Durante este ano, pois, tiven unha encomenda de facer un estudo sobre o deseño de nós, e aproveitando pois algunhas horas do noso confinamento, pois dediqueime online a ver a revista Nós, na Galiciana, na Biblioteca de Galicia online. Bueno, como sabedes, o artífice do deseño pois é Castelao, de alguna maneira, non? O tema do nome é da autoría do propio Castelao. Eu sempre pensei que tiña que ver con Sinn Féin, que é pois esa organización nacionalista irlandesa que reclama a independencia, porque Sinn Féin ven a ser algo así como Nós Sós, ou quizáis mellor traducido como Nós Mesmos. Sempre pensei que tería relación con isto. Bueno, este é un xornal do ano 10, de 1910, así que é 10 anos anterior e probablemente a organización ten aínda algúns anos máis. Pero o biógrafo de Castelao, Miguel Anxo Seixas, que é un bo amigo, xa me dixo que non, que eles que non coñecían directamente o mundo irlandés ata algúns anos despois, pero parece que naquel momento Castelao, polo menos, non o coñecía. Tampouco coñecía probablemente Noi, revista de arte futurista, é dicir, que eu sempre sosteño que Nós é un nome de moita audacia, non? Primeiro, porque non é un sustantivo, que sería o habitual, cando menos naqueles anos primeiros do século XX, non? Sino que é un pronome plural, non? É primeira persoa, non? Pero sempre me pareceu unha audacia e, efectivamente, en canto remexín un pouco a través da rede, pois batín co Nós futurista, non? Que durou varios anos, este é do ano 17, por exemplo, non? Pero tamén houbo un nosotros en México e houbo un nosotros en Buenos Aires. O que pasa que é moi diferente, porque así como un nós en galego presupón inmediatamente polo contexto sociolingüístico un vos que se expresa en castelán, porque se deduce de alguna maneira, pois non é o caso deste nosotros, que non implica. É dicir, que este nosotros, ou mesmo o noi futurista, é unha afirmación de grupo. Hai que ter en conta, ademais, que unha das grandes ventaxas do nós, da palabra nós en galego, é que é inclusivo, é dicir, non hai un nós femenino e un nós masculino, é dicir, que é absolutamente común. Eso reforza aínda máis unha idea dun nós máis extenso. E, por último, nós, como nome, ten a gran ventaxa de que se pronuncia cunha soa sílaba, co cal é aínda unha cuestión máis a salientar. O nome tivo éxito e xa no mesmo ano de que saiu o Nós en Galicia, saiu este Nós con esa cabeceira tan vanguardista, tan arriscada para 1920, como é as revistas da Habana, que editan unha revista netamente política. Hai que lembrar que o Nós galego é unha revista cultural, non política, porque xa existía outras revistas políticas en Galicia. A forma do nome é tamén moi importante, e Castelao aí tamén fixo un traballo interesante. Este A que vedes aquí é a marca dun canteiro que está pois a 50 pasos aproximadamente da casa de Castelao en Rianxo, porque é a marca dun canteiro da igrexa de Santa Colomba de Rianxo, a igrexa parroquial, que xa digo que cae ali a carón, non? E é precisamente desa tipo de letra que ven da Idade Media, de onde Castelao toma o asunto do logotipo, do que é como se chama a forma do nome, para a revista. Pero, previamente, Castelao traballara nun proxecto, ao que lle dira tamén o nome de Nós, para unha especie, chamémoslle, de suplemento literario que se chamaba Páxinas Gallegas do Diario da Coruña e Noroeste, que unha vez a semana editaba unhas 4 páxinas nas que se recollían
diversas publicacións, sobre todo de poesía, que era o que estaba máis na moda aquela a principios. Isto, en realidade, é do ano 18-19. E a Castelao lle encargan o proxecto de cabeceira, e Castelao fai isto. Como vedes, non só o nome, non só estas letras que xa lle imitan un pouquiño as do nós da revista, senón tamén estes monstros do Pórtico da Gloria que logo Castelao vai a remozar para ser un dos cabeceiros máis coñecidos da revista Nós. E Castelao fíxase no que está debaixo enriba desos monstros, quero decir, que son as inscripcións dos linteis, é dicir, que cando entrades na catedral, se ollades para arriba, veredes que está escrito un texto en latín, que ven sendo este, que mesmo é onde pon que isto fixo o mestre Mateo e o ano e todo iso, non? Pois aí xa hai unha fasquía de letras que podedes ver nos es, o que pasa que neste momento a letra non está fixada. É un tipo de letra que xa estaba, se utilizou a finais do século XIX de maneira efémera no subtítulo da revista Galicia Diplomática. Galicia Diplomática, que tivo unha importancia na época, que versaba sobre temas de historia, e que o que se dedicaba en realidad, por eso o nome diplomática, que era transcribir documentos históricos. Transcribilos ou mesmo inscripcións nas pedras, facían a lectura, a transcripción, a traducción. Daí que o diseñador, que ven sendo Enrique Mayer, acivecheiro, debuxante, sobre todo gravador, no ano 17 encárganlle a Castelao que remoce a revista A Nosa Terra, outro boletín que era, digamos, o boletín político do movimento. E Castelao traza primeiro abaixo un gran cadriño deste tipo humorístico e refai a cabeceira, e como vedes xa esas letras que teñen un carácter certamente modernista, pero que xa de algún xeito reflexan esa orixe desa letra que el quere recrear de algún xeito, non? E veremos agora como dese A Nosa Terra, se vos fixades nas tres letras que conforman o nós, vai aparecer xa o logotipo que vai a ser o primeiro logotipo da revista, porque sabedes que ten varios, porque a letra vai engrosando, pero sempre a referencia é esa. Como vos decía, este tipo podémolo rastrear xa na placa fundacional de San Pedro de Rocas, no que hai algúns rasgos característicos. Pero este outro é diferente, non? É romano. Hai as letras estas con chapeu, non? Os as, ou con este corte así en pico no medio. En fin, hai rasgos que se poden ir rastreando. Desde logo está no Pórtico do Paraíso da Catedral de Ourense. Xa son unhas letras máis grosas. Esta imaxe é dun libro impreso por William Morris en Inglaterra, na súa imprenta, que se chamaba a Kelmos Press. Isto foi unha empresa. William Morris é o pai do modernismo, en realidade, e se me apurades é o pai do deseño, o pai fundador da disciplina do que é o deseño dun xeito consciente e cunha práctica, e ademais, no caso de Morris, que o intenta levar se realiza nas súas empresas e se comercializa nas súas empresas. O sea que hai todo un interese que é, sobre todo, social. Por un lado, levar beleza ao público e, por outro lado, levar desallear aos traballadores, é dicir, que se sintan realizados facendo un traballo que non, ou polo menos esa era a pretensión, que non fora alleante para eles, sino que se sentiran confortados na realización dese traballo. Castelao continuou toda a vida relaborando aquel tipo de letra. Iso é un libro del que está rotulado a man. Claro, non é un tipo de letra que se chegara a fundir, sino que sempre se rotula a man como na Idade Media. Isto é do ano 19, o sea que, como vedes, mesmo xa un pouco antes de nós, que é do 20, pois
xa estaba aí esa... o que foi a proxección máis popular da letra, que foi a partir do Galicia, Diario de Vigo, non só na cabeceira, sino que Castelao deseñou moitos títulos de sección, como neste caso as Lerias de Vicente Risco, non? Que eran unhas seccións pequeniñas, moi habituais e que diron sempre moito xogo, non? Esta é a capa do número 1 de Nós, que, como vedes, basa todo no logotipo, non hai máis, é dicir, unha sobriedade absoluta. E este é o segundo número no que xa, pois, aparece unha viñeta. Castelao fornécelle a Risco, que é quen ten conta da imprenta. Lembrade que a revista Nós imprímese en Ourense, e entón Risco e os seus colaboradores ourensáns, aos que lles vai dando distintos cargos, bueno, ti vas a ser xerente, ti administrador, ti subxerente, ti axudante de contas, o sea, bueno, lóxicamente, para que os rapaces lle botaran unha man, tiña que compensalos de algún xeito, non? Porque, de feito, Castelao non aparece como director artístico ata moi tarde, senón que naquel momento é un colaborador máis. Castelao fornécelles unha serie de, o que na época se chamaban ornamentos tipográficos, é dicir, que con poucos elementos pois, deste tipo, que se chamaba unha viñeta, un cabeceiro, un colofón, un peche de páxina, cun repertorio escaso. Entón, logo, en Ourense, a redacción acomodaba esas distintas viñetas, cabeceiros, e os iba dispoñendo como lles parecía. Mesmo hai números nos que, quizáis por desleixo, non aparece ningunha cousa de Castelao, e que podía ser calqueira revista, é dicir, que a identidade da revista o dan ese tipo de ornamentos tipográficos que se van colocando e son os que nos din que estamos lendo a revista Nós. De feito, pasoulles unha cousa, moitos anos despois, que Ángel Casal, o impresor, prestoulle a revista Universitarios de Santiago, no ano 1933, prestoulle unhos cabeceiros para que os rapaces tiveran unha revista un pouco máis tal. E entón, que pasa? Que aínda hoxe en día, cando un ve unha páxina de Universitarios, pois cree que está na revista Nós, ata que reparas a mellor que o artigo ese en cuestión pois está escrito en castelán e dis, non pode ser. Pero ata tal punto é así que ese repertorio foi o que caracterizou a revista. Outra gran creación da revista é a propia ilustración das capas. Sabedes que hai dúas capas, unha no número 10 e outra no número 32, que continúan ata a súa desaparición no ano 36. É dicir, que teñen lixeiras variacións, pero aquí sustitúe o vello Castiñeiro, Carballo, pois por unha estampa que aparece unha anta na saída do sol, porque na altura, xa o veremos despois, pois é o símbolo do celtismo. E con este símbolo do país tamén dá réplica ao escudo oficial, que é ese cálice antes sin cruces e agora con cruces. En todo caso, non ten ningún significado especial. Sí que o pode ter que a hostia patente se sustitúe pois por unha estrela escintilante, porque a estrela é un símbolo que o galeguismo vai utilizar moito como símbolo da soberanía política. É dicir, sempre utilizan esa estreliña en todos lados, sobre todo a estrela branca. Donde está a clave da composición? Pois está no que se chaman os libros con portada en forma de retablo. É dicir, que durante o barroco se utilizaron estas composicións nas que se recrea un retablo de igrexa con as súas columnas salomónicas, os frontóns, os distintos andares, como este o prototipo de algún xeito, que teñen tres rúas, é dicir, unha rúa, outra central e outra lateral, tal como de algún xeito son, se vos lembrades, nas igrexas barrocas, pois teñen máis ou menos ese tipo de composición. O que fai Castelao é que agacha todo o que é a carpintería con unha especie de manto vexetal, digo eu,
pero é unha especie de manto que podría ser musgo, en realidade é pura fabulación modernista, de unha vegetación modernista fabulada. Non ten unha... non é algo, digamos, apegado á realidade, sino que unha invención. Pero con esa invención, é o que fai é agachar todos os distintos elementos o que mantén as figuras fora do espacio e do tempo, de algún xeito. Unha especie de mantelos nunha especie de eternidade, que eu creo que é o interese de Castelao. Ese é un dos eixos da capa, pero outro é o estilo gráfico da ilustración. No mesmo ano 20, Castelao tamén deseña esta capa de libro para a colección céltica. Os 4 cisnes brancos, unha lenda celta, di el, é literatura popular de tradición irlandesa, traducido ao galego. El ilustra con este debuxo, que me imagino que terá relación non lín o libro, pero e aí se adiviña moito a influencia dun ilustrador británico que se chama Aubrey Beardsley, que é un personaxe, aí tedes un exemplo, traio aquí varios, que tivo grande impacto en toda Europa, sobre todo porque el ilustrou libros moitas veces que el mesmo editaba e que se distribuíron na época, e tamén revistas de ilustración nas que el era prácticamente o único autor. Como vedes, isto entra dentro da estética dos prerrafaelistas, dos libros que antes mostrei de William Morris, pero, sobre todo, Beardsley é o dono absoluto do branco e negro ponderado. Como vedes, hai unha mestría na disposición das masas negras e dos brancos, e as medias tintas quedan, digamos, elaboradas a través tamén de negro, pero son liñas que se van axuntando e construen esta follaxe tan querida do modernismo. E cando non hai tanto negro tamén acaba sendo dunha delicadeza e crea unhos planos con unhas profundidades que é realmente magistral. Foi un estilo, e ademais, xa digo, non foi tanto pintor ou autor, sino que estivo volcado á produción de libros e revistas, co cal tivo unha gran influencia en toda Europa. Este é unha versión da Salomé de Oscar Wilde, no que ademais o que adoran todos os mozos europeos que se queren dedicar a isto é a liberdade con que traballa Beardsley, é dicir, desapégase de alguna maneira do manuscrito, do texto, digamos, do texto original, e crea mundos oníricos fantásticos. E hai quen copia eses mundos oníricos, por exemplo, a primeira época de Buxados, que é un galego de Viveiro, que ao mellor sentichedes falar, que traballa en Madrid, que ilustra nas grandes revistas madrileñas, empezan copiando un mundo que ten de doncelas que están na súa torre de marfil, ou mundos pérfidos, en fin, hai un mundo moi propio de Beardsley, ademais destas obras, de tal, que ese libro, ese mundo tamén o importan os mozos. Non é o caso de Castelao. Castelao aprende de todo este estilo, e aquí tedes tamén toda esta flor vegetal, todo ese grafismo vegetal, que, de alguna maneira, Castelao tamén aprende a tratar. E, bueno, pois aí está, de algún xeito. Naturalmente, non é Beardsley, é Castelao, é dicir, está traballando con aquela linguaxe que ele interiorizou e, por suposto, con todo o seu talento. E esos son os dous eixos cos que
construe a portada. Aquí tedes un pouco o que vos comentaba antes do que é a estrutura, con esos cabeceiros, que neste caso son raros, hai un ou dous en toda a revista, que teñen cor nas cabeceiras, non? Bueno, porque un día estaba magnánimo o impresor Ángel Casal, ou porque lle sobraba tinta violeta, pois decideu coller un prego e tal, e desde logo, que outra revista teríamos se houbera un poquinho máis de diñeiro para facela, que tería un pouco esta fasquía, non? E é un pouco, descansa, o que vos decía, a identidade da revista en este tipo de repertorio, que é pouco e moi pequeno, porque o que era a letra non se podía, Castelao non podía compoñer, controlar os textos, eso facían especialistas na imprenta, que compoñían a man, letra a letra, non? E tiñan ademais un repertorio limitado, e as imprentas galegas pois tamén o tiñan, eran moi limitadas nese repertorio, non? Curioso facervos notar como esta letra capital, que ten o mesmo motivo gráfico que este cabeceiro, que é, digamos, o tipo de ornamentación que teñen os panos femininos, non? Pois aquí o Castelao deixa aquí o oco para ir metendo unha letra ou outra, letras de impresión que se poden intercambiar, e iso lle dá pois maior versatilidade, non? Os títulos, sempre que poden, van en mayúsculas e, ademais, os abren entre letras de forma que collen maior solemnidade. Pero isto o fan todas as revistas culturais europeas. Esta é outra revista, non lembro agora cal delas, non? Estas son revistas españolas, todas teñen ese cabeceiro e un texto que normalmente vai a 2 columnas, e esta, que debe ser moi pequena, vai a unha columna, pero casi todas teñen, e estos son, o que vos decía antes, a revista Universitarios de Santiago, no ano 33, usa uns cabeceiros que acababan de incorporar á revista Nós e que eran da autoría de Colmeiro. Castelao xa nesa altura pois estaba en Madrid de diputado e tiña menos tempo, e, por outra banda, Colmeiro era o artista emerxente que todos valoraban e lle conceden os monstros do Pórtico da Gloria, que, como vedes, están a anos luz daqueles. E por qué? Porque aprendeu Castelao a ponderar o branco e o negro, non? Esa é a diferencia con aquel cabeceiro do Nós para el noroeste, non? Pero é importante tamén os motivos dos temas, os motivos que Castelao achega, porque logo van ter proxección. Por exemplo, Camilo Díaz Baliño, que no ano 26 tamén proxecta esta colección de libros que van a ser sempre iguais e que se van cambiando as cores e tal, pois incorpora non só a Anta, non? Que tamén está no mesmo ano 26 en Nós, sino que tamén mete os monstros do Pórtico da Gloria, porque, de algún xeito, Castelao e Camilo Díaz son como vasos comunicantes, non? Quer decir que os temas entre un e outro son compartidos, de algún xeito, non? Outro tema que é interesante, hai moitos, eu só vos trouxen aquí 3 ou 4, é esta viñeta que aparece nas primeiras verbas, é dicir, a primeira páxina que se dirixe aos lectores no primeiro número, e que logo vai ser tamén a viñeta que se estampa da capa do número 2. É unha viñeta pequena, como a todas, aí a tedes, xusto na composición da páxina de primeiras verbas. Bueno, é unha ilustración un tanto enigmática, non? Parece unha especie de frade, podía ser un druida, vamos a supoñer, e está bicando a cabeira dun morto. Bueno, podíamos deducir, pois é un devanceiro, o amor polos devanceiros, os que nos precederon, de algunha maneira son tamén os que construen a terra que pisamos e na que agroman os vexetais, por tanto é a renovación, digamos, dos ciclos da vida, non? Que esa é outra viñeta que tamén Castelao utiliza en Nós, pero aquí nos sorprende no dibuixo que é o limiar do álbum Nós, sabedes, esa colección de debuxos que levan un pé con crítica sobre a situación social do país naquel momento.
Pois neste prólogo, ou limiar, como que irades chamarlle, hai tamén un esquelete que leva no seu ventre tamén un esquelete pequerrecho e está sostendo un neno. E non vos esquezades da estrela da liberdade, non? Ou da soberanía. É dicir, que de alguna maneira, bueno, pois perdimos, pero seguimos estando renovados. Ademais, hai que botar un ollo a que este esquelete ten un furadiño nas tempas. Tamén o ten o da viñeta desta viñeta, como vedes. Aí hai un furado ben ostensible, é dicir, que realmente o devanceiro, o morto, era un mártir, non? Que están venerando. E eu non reparara neste discurso ata que lembrei, isto foi unha cartolina deste tamaño que eu atopei na casa de Elvira Varela, a filla de Elvira Bao e de Bernardino Varela do Campo, dous militantes das Irmandades da Fala e do Partido Galeguista, e esta cartolina debeu, porque logo creo que habían algures máis, debeu circular entre eles, entre os irmáns, como se nomeaban, e asinaba cada un. De feito, está aquí asinado como unha especie de xuramento, de compromiso, non? Xuro polo que máis quero ser dos vosos xenerosos, terra nosa. Ben, e iso ten aquí unha viñeta que se utiliza como letra capital, con un P de polo, e aí esa viñeta recrea a mesma viñeta anterior que vimos de ver, perdón. Esta viñeta recrea, ten o tiro, ten o furadiño, non? Eu lembro que Camilo Díaz Baliño, cando facía os altares da patria e había ali un home morto e lle caía o sangue que recollían no cálice, todo ese discurso que mestura o religioso e o ideolóxico, pois Camilo poñía sempre como escrito ali nunha parede, poñía Medulio, como era, A Frouxeira, Sampaio, Carral. Son 4 famosas batallas, ou vamos a chamarlle, 3 delas perdidas. Só podemos decir que gañamos en Sampaio ante os franceses, non? Pero as outras 3 foron perdidas. De alguna maneira, eles están, eu creo que eles abren a revista facendo esa homenaxe aos devanceiros e aos mártires pola causa. É o sentido que eu lle atopo, non lle atopo outro. Outra historia, claro, Castelao non podía ser menos e fixo unha vieira tamén para incluir no repertorio de nós. E esa vieira vai ser incluída neste libro, O militarismo, de Bernardino Machado, editado no ano 27. Bernardino Machado era o expresidente da República Portuguesa que viña de ser deposto polos militares. E Bernardino ven a Galicia exiliado. Primeiro refuxiase en Vigo, pero en Vigo, como lle viñan todos os días centos de portugueses a falar con el, a policía pídelle ao dictador Primo de Rivera, quero decir a policía portuguesa, pídelle a Primo de Rivera que lle mande alonxarse de Vigo e da fronteira. E entón, como din na época, internase en Galicia e ven para a Coruña. Entón, Bernardino está na Coruña e entre paseo e paseo con Cebreiro e Vilar Ponte, pois vai escribindo este libro, vai redactando o que vai ser a denuncia de unha corrente ideolóxica que está en ascenso en toda Europa e que el define como militarismo, pero que hoxendía todos definimos como fascismo. Entón, mentras Bernardino escribía, ele estaba no Hotel Atlantic, o actual Atlántico, pois pasáballe os orixinais que eles levaban á imprenta de Ángel Casal e de Leandro Carré, que imprimían de costas á policía, na clandestinidade, o libro. Aquí temos outro plano, aquí tedes a Machado, Antón Vilar Ponte, Cebreiro. Cando acaban o libro, este é o colofón, a última páxina, Casal chántalle aí a vieira
que Castelao dibuxara para a revista Nós. Claro, o libro non leva pé de imprenta, nin ninguén que diga onde se imprimiu, nin que só o ano 1927 da capa do libro. Curiosamente, sabemos, por logo entrevistas que se fixeron, toda a edición foi levada da Coruña a Camposancos, a la Carón da Guarda, e ali unha gamela gobernada por Manuel Antonio Blanco Torres pasou toda a edición a Portugal. Claro, cando os portugueses, a policía e os militares empezaron a ver o libro, bueno, non lles facía falta a vieira, pero xa sabían que isto estaba feito en Galicia, entón Primo de Rivera botouno e tivo que ir para Portugal, para Francia. Foi expulsado. Para rematar, quero vos decir o conto da anta. Sabedes, coñecedes tamén esta viñeta dunha anta coa estreliña branca, que logo aparece no ano 26 na reelaboración da capa. É dicir, que é un elemento gráfico e un tema iconográfico que acada gran importancia no momento. Pero non só Castelao, senón que tamén a anta está na capa do libro que deseña Díaz Baliño, non? Está as antas no monumento que a Sorei fai na Coruña a Curros Enríquez, non? E está nunha peza maravillosamente tallada por Uxío Souto, titulada popularmente A Druidesa, non? É dicir, que este é unha anta así pequerrecha que figura que é un altar, non? Onde, de algún xeito, se fan sacrificios. A representación gráfica dunha anta non eran os monumentos que estaban no campo, que aínda apenas eran coñecidos, senón que eran a iconografía viña de Stonehenge, porque era o monumento máis coñecido a nivel internacional, xa daquela, non? Desde finais do XIX. E este, que é un dolmen, como vedes, unha anta sintética, é a marca que Isaac Díaz Pardo, fillo de Díaz Baliño, deseña para as súas cerámicas do castro. A pesar de que eran dun castro, el volveu a utilizar a anta que era o emblema do pai, pero é que no ano 2007 Isaac foi convidado a facer a vidrieira do Parlamento de Galicia e fixo esta peza. Eu creo que a obra non ten ningún interés artístico, non? E manifesta un desleixo por parte de Isaac moi grande, pero o que ten interese é que o tema iconográfico que el mete aquí é unha anta, é dicir, volve a recuperar a anta dos galeguistas, as que probablemente era o seu emblema de Galicia, e a pon a presidir un parlamento no que este escudo non é oficial. É este, pero é algo que Isaac Díaz Pardo colou pola porta falsa, non? De alguna maneira, para meter aí a historia de toda a xeración Nós, de alguna maneira. E para, como remate, traemos esta foto que apareceu, parece ser, hai pouco tempo, da man de Felipe Serén, na que aparece pois, parte do Seminario de Estudos Galegos no dolmen de Dombate. Aquí tedes a Otero Pedraio, este Xesús Carro, o crego, Risco aí sentado, e logo eu sei que por aí está Parga Pondal, porque era daí, de Laxe, non? E máis xente que agora eu non son quen de recoñecer. Claro, non está Castelao, porque isto é no ano 36, Castelao estaba en Madrid, no Parlamento. O sea, pero, como vedes, hai unha querencia e unha admiración polo tema dolmen, que naquel momento pois, estaba considerado casi como o emblema do país. Bueno, hai moitos máis temas, pero xa parece que estivemos moito tempo dedicados a isto, e se queredes comentar algo, eu encantado.